señores, donas e cabaleiros, o mega hiper supermercado o Rato Colorado dalles a benvida, desexando que os nosos produtos sexan do seu agrado. e lembren, se os atopan noutro sitio máis baratos, nós devolvemoslle a diferenza. Que pasen un feliz día. O Rato Colorado vende máis barato. Está comprobado.
cousas teño que comprar. Para iso traigo unha lista. Porque ca lista solamente vou comprar o que preciso. Vamos a ver. Pimentos de padrón. Uns pican, outros non. De acordo. Cenorias. Patacas. Lentellas. Peras ao olmo. Non conocía esa variedade, de verdad? Tampouco. Vale, sigamos. Mazás. Castañas. E unhas como tías repañas. Eso non. Sí, amor. Garabanzos. Pan de carral, etcétera, etcétera. Andá. Aquí non pon nada de nada, de larpeiradas, lamberetadas e chuches. Entón, como esta lista non me vale para nada, eu creo que o mellor que se pode facer é isto. Rompela. Así. Toda todiña toda. Así. Vede, así. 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 E así. Xa meto aquí. Aí se fai unha lista que non vale para nada. Vale, aquí ao lixo. Collemos así e ti. Anda máis grandes. Aquí seguro que está traído das chuches. Vamos a ver. Pimentos de padrón, cenouras, patacas, lentellas, peras ao olmo, mazás, castañas, pan de cea, garabanzos, etcétera, etcétera, etcétera. Non pon nada de eso, por lo tanto, non me gusta nada de nada. Vale, meto aquí no peto e a freír pan. Que bonita música, Hola, xentería! Ui, e dicen como que quen sou? Non me coñece? Pois non, aquí non te coñece ninguén. Ai, como anda a cousa! Eu son o diablo de as lamberetadas, o diaño! Pareceme moi ben. É que vas comer moitas lamberetadas hoxe? É que na lista di que non podo compralas. Ai, tía Esparvo, que home, tía Esparvo! Ademais non sei onde están. Como que non sabe onde están? Como que non sabe onde están? Seguía, ven. Vamos a coger ese GPS que hai aquí. El GPS este, vamos a mirar onde que hai larpeiradas, lamberetadas e demais cousas, vale? Vamos a ver. Vamos a dar voltas. Mira, señala por aquí. Estas son potas. E patacas. Piches. A ver. Ai, sí, son patacas. Confundíme, home, que a cousa anda como anda. E como anda sempre así. Vamos a ver. Vamos a lá. Outra vez. A ver se desta vez vai ben ou non vai ben. De acordo? Vamos a lá. A ver. Mira. Señala para lá, vamos. Mira, aquí este aparello seguro que están dentro. Oi, tería. Que aquí non hai nada, Está unha lavadora. Ai, que difícil. Este GPS anda un pouco ben, A ver agora, vamos a ver. Mira, despois señalou ben. Aquí hai caramelos sen azúcar. Mira que rico, sabe? Queres ou non queres? Bueno, se mos das, está ben. Vale, pois que te aproveite, hasta outra, adiós. Bueno, deu-me estas... Sabedes como facer? Eu vou levar a miña noiva a un namoradismo dela. Eu se vou facer unha cena tamén para ela, para se viña a comprar. Algunas a levar para... Non, mirar! Pois desenvolver aquí. Nesta bolsa que hai aquí, que non quere salir, pero é moi bonita. E aquí, cando lles leven esto, marucho pa puchi, vai a parecer que é moito millón. Vale? Así porque eu... Estaba falando e non me di conta que me de botalo por dentro, boteino por fora, pero agora sí, ves? Agora vai por dentro, porque ten que ser así, ves? Dentro, xa está.
metemos aquí e agora sí, vedes? Agora sí. Pin. Agora non quero. Así me gusta. Bueno, vamos a deixar aquí. Vou ver un caramelo, un soliño, seguro que para o Chipapuchi non se vai dar conta. Vou coller un caramelillo. Ai, tan rico que... Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Aquí é que como un plátano este. A mí no se me vai con un plátano. ¿Te gustan los plátanos? Sí. Banana, rica, banana, teca, rosa, manzana. Si te gusta, pues ¿cuántas quieres? Os quero por lo menos unha dúcia. Vale, de acordo, vamos a coller unha dúcia. Vamos a ir metendo aquí dentro a dúcia, vale, mira. A de unha. A ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, tens razón. Vale, voy para aquí dentro. Vale, xa fixe miña primeira compra. Vamos a meter nesta bolsa e vamos a ver que máis compramos. Vamos ver. Tiña que comprar para Maruchi. A que lle gustará a Maruchi? Eu sempre dixen que a Maruchi pode ser que lle guste algo así como eu que... Anda, que é isto? Que? Ah, menú de festa. Vamos a ver que día aquí. E a menú de festa quere facer e tal, ten 2 pratos. Primeiro prato, garrof ou cru. Anda. Non vexo ben, Vamos a ver, sí. Aquí pon caob avec creme. Non sei que significa isto. Eu pon aquí abaixo. Crema de zanahouras riquísima. Como se fai? Póllese 2 zanahouras e cortese en anaquiños. 2 zanahouras en anaquiños e a... Ui, está que hai, mira que ricas. Zanahouras de así, mira. Vamos a ver, vou coller... Ui, que gordiña está, que rica. E tamén vou coller... Ai, que birria, que richiña. Esta non me vale, esta non me vale. Vou a ver outras por aquí así. A ver, esta sí está ben, mira, Esta tamén é bonita, Vale, vou a meter aí así. E agora vou as cortar. Comí un toque de zanahorias. Ai, a ti tienes as zanahorias? Ai, riquísimas. Vamos, Ramachón. Vamos a cortar zanahorias. Tiña cortador francés, tamén chamado guillotiné. Metemos as zanahorias aquí e cortamos. Vamos a ver, esta va aí. Esta va aquí abaixo. E que metemos, así. Vale. Mira que ben cortado, que cachos máis bonitinhos. Entón agora vamos a ver, vamos a poñer este. E onde meto este? Abaixo, por exemplo, non, así. Mira, este que está aquí, o coño tamén o meto aquí porque a non corta el salón. Ui, ui! Ui, ui! Ui, ui! Ui, ui, que non pasou nada, que non pasou nada, que isto non está ben, vale. Outro cacho máis, e outro cacho máis, xa está. Perfecto, cortadiñas, ai, que bonitinhas, tão ricas, ai, vale, para dentro, así, aquí. Que isto non se xoga, que isto corta moito.
Vamos a meterlo aquí, que xa te vi que te gustaba para lavar para casa, verdad? Olha, aí dentro, así. Bueno, xa teño o primeiro prato, por lo tanto, agora teño que pensar no segundo prato, e di arroz con chícharos, patatas tantas e máis cebolas. Póñese o arroz, que as remesas se vengan a estar o seu punto. Dichedinho. Bueno, vamos a ver. Aquí está o arroz. Arroz. É arroz a granel, Vamos a poñelo por aquí. Ui, como pesa. Ui, así. Deixa poñer o carro este aquí que non moleste. Aí. Vamos ver. Aquí vamos a poñer o arroz que precisamos, Entón, teño por aquí, estas cuncas e moer o cunqueiro e tamén o zapateiro. Vamos a dar este pouco por aquí, outro por aquí, outro por aquí. Ten que ser unha taza ben compridinha, así como está isto, vedes? Así, chea de todo. Entón agora imos taparla, para que non escape, lle damos uns toques máxicos, vale? Así, vale, Lorito? Vale. Veña, vamos a dar arroz con chícharos, patatas novas, repolo de betanzos, e máis cebolas, arroz con chícharos, patatas novas. E agora abrimos, que pasará? Ui, canta arroz sobra aquí. É fenomenal este arroz a granel, Bueno, pois xa que teño o arroz que manda a receta, vou non poñer aquí dentro, nesta bolsa que está aquí, así, e vou non levar para o carrito. Que ben, maravilloso, así. Oye. Mira, Rabachón, esto non se pode deixar así, porque logo ven outro cliente que quere saber onde está o arroz, que ve aquí. Arroz, pero aquí non hai arroz, por lo tanto hai que coller o arroz ali e poñelo no seu sitio. Hai que ser ordeado, verdad? Claro que sí, botellinas. Claro. Así que vamos a deixar isto aquí no seu sitio. Vale, vamos a ver como é ali a cousa esta aquí. Esto ten magia. Bueno, vamos a ver. Aquí, a continuación coñese el repolo de betanzos e máis cebolas. Pero claro, aquí hai un asunto, que eu xa teño o repolo de betanzos na nevera e as cebolas tamén as teño na casa. Por lo tanto, non os vou a comprar, porque se os compro, teño demais, e se teño demais, non os vou a comer, e se non os como, estráganse. Cando se estragan, que pasa? Pumba, van para o lixo, por lo tanto, é un desperdicio. Por lo tanto, repolo de betanzos e máis cebolas, nada. E logo di patacas novas. Oi, pataquiñas, sí, bueno, pa ti. Bueno, patacas, mira que rico. Que ricas e pataquiñas estas. Que bonitinhas, pataquiñas galegas. Ven, que bonitas, Atención, donas e cabaleiros. O mega hiper supermercado O Rato Colorado lembrades que hoxe teñen a súa disposición patacas Crisanto. as patácolas transxénicas máis caras do mundo mundial. Pero iso sí, presentadas nun exclusivo envoltorio de deseño moderno. Ding dong! Que bárbaro, ¿E dónde estarán estas patacas? Non poñen as galegas, son millores. Quieto, que ya! Diches periamo que dices, escoitaches. Bueno, sí, escoitei, ti tamén, verdad? Claro que sí, eu escoitei demais. Mira, tens que coller patacas Crisanto, son as patacas transxénicas millores do mundo mundial. Que non, pero unha cousa. Mira, é que eu iba a coller pataquiñas galegas.
sí, vamos, vamos, mira, mira. Hay otro, mira, ya está. Otro. A ver, sí, otro. Ya está. Ese mira aquí, ¿qué pasó? Ay, sí, mira, otro. Otro. Ay, mira, mira qué pataca más rica. Mira qué bonitinha, ¿viste? Bueno, está bien. Es picurecilla, pero está bien. ¿Cómo que está bien? Son patacas exactas, se me llena el mundo mundial, vale. Aquí, vaya una tortilla con él si quieres. Con esto no pago ni patacas fritas con huevo. Esto es con pataca. Tienes abrazado, así como animales. Está, hombre, me patacas con huevo, de formar, venga, hombre, mira. Bueno, de verdad. Eu creo que con esta pataquiña non fago nada de nada, Pero mirad en cambio que as pataquiñas galegas. Con esta fago unha tortela así. Non, así. Eu creo que podo facer así de grande, verdade? Me darvos a todos e ainda me sobra. Pa mañá. Estas son as pataquiñas ricas. Que ricas as pataquiñas galegas. Mira. Donas e cabaleiros, o mega hiper supermercado o Rato Colorado lémbrades a súa super oferta de hoxe. Mercando dous croios, marca Piturriguai, Regalámoslle 2 chirimbolos marca Pedrolo. Aproveiten esta exclusiva ocasión. Dindo. Escoitache? Si, se compras 2 pedrolos, te regalan 2 chirimbolos, pero eu non quero os pedrolos para nada. E esparvo que se unha gata, home! O que tens que ter colleros e calar, home! Aproveitarte 2 chollos como este, non podo ver onde vais, dale, acordo, mira, ven comigo. Pero que non estás iso, home? Sí, home, ven comigo, mira. Voy aquí. Xa, se de coñer. Pero para que quero un pedrolo? Que eu vivo nun piso, vale? Entonces non os preciso para nada. E esparvo que sea unha ganga, porque tamén, mira, o que te quero decir, mira que pedrolos máis bonitos, Onda que tomas un pedrolo como este, e 2 pedrolos, e 2 chirimbolos por mismo precio. E esparvo que, mira, Sí, de acordo. Sí, de acordo.
mira. Só vidro sin graza. Ei, Robachón, non podo acordar unha cousa. O que? Que teño que reciclar unha botella que teño de vidro. Ahora se me volver por ela. Xa, non sei. Ven. Tú, a trae aquí no carrito. Mira, aí. Aquí traemos unha botelliña. Aquí é bonita. Vamos a poñer aquí dentro reciclar, porque hai que reciclar as botellas de vidro. Non hai que tirarlas así como así, porque senón... menudo desastre. Ui, mira. Xa está reciclando, Ole, recicla. Mira. Que bonitinha, A ver. Aquí pasa algo, Aquí pasa algo porque... aquí non hai nada. Bueno, pues se non hai nada, non do reciclaxe, Ai, mira, sigue. Mira. Oh! Outra botellina. Mira. E outra máis. Oye, mira, sigue. E outra máis. Que bárbaro. 4 botellas preciosas. Como fixo esto? A ver. No, aquí non hai nada. Bueno, pois ver que ven, así. Agora isto... tamén con carrito. Vamos a poñelo aquí. Así. A ver. E agora... que lle vou regalar a Maruxi Papuchi? Hoxe na cena. Sabedes que lle vou regalar? Unhas flores. É que estou namoradismo dela. Ai, Maruxi. Ai, así. Ai, a primavera. Como namoro a primavera. Vamos a poñer isto aí así. Oi. Pois pareceme que ten razón, Vou meter o xarrón tamén aquí para levar, porque así meto as flores dentro. Pero nada. Vale. Oi, o xarrón me cacho. Como pesas. Claro, que está cheo de auga. Se o poño aí con auga vai me estropear toda a comida. Vale, vou vaciar, vale? Así, vale? Vaciamos así. Ben vaciadiño. Vale, xa non bota máis, vale? Porque a poñendo aquí, se estuvera mollado... eu acabo de botar ali o auga, verdad? Pois isto está cheo, pareceme que non, que me confundí. Bueno, vou botar aquí o auga e xa está. Vale, así. Vale? Vale, ahora sí. Ahora sí que xa está vacío de todo, porque... mira, Robachón, ¿qué? Mira, está cheo de agua. Xa vexo, mira. Vamos a botar ni sale que non pode ser. Non pode ser. Ai, ya está, agora sí que... ¡Ay, mira!
que encontré aquí un trapo. Vale, esto sí, sirve para limpiar al más, así, ¿ves? Mira qué limpias me quedaron al más, ¿ves? Es una camiseta. ¡Ay, una camiseta! ¡Ay, ahora este porca te pago! ¡Te pago! A ver, aquí a la lavadora, ¿viste? ¿Viste, Robachón? No se vale saber, ¿eh? ¿Cómo está la lavadora con esta porca? Vale, así, ¿ves? Así. Bueno, tienes razón, y lo mío de ese poco. Vamos a dar 40, ¿vale? ¡Que no! 40 no. Bueno, pues entonces 80, ¿vale? Ya está. Pero ¿cuánto quieres? Ya está, damos el máximo, que son 100, y acabamos a peseta, ¿vale? Bueno, a ver cómo quedó la camiseta. Mirad qué bonita me quedó, ¿ves? Lavar en agua fría. Bueno, fría de todo non estaba, pero quente de todo tampouco, pero non abrasaba, así non era. E tamén di lavar a man. Bueno, un despisto está en calqueira, vale? E aquí di nunca planchar esta camiseta. Eu non planchei, tiene que planchas, ahora, nunca planchas. Ui, teño unha idea. Mira, ven aquí, Robachón. ¿Qué vas a hacer ahora? Mira, ponte aquí. A ver, ponte aquí y vamos a mirar a ver si... Mira para aquí. Yo creo que sí que le puedo servir. Ven, así, aquí, porque... Robachón. ¿Pero qué pasa, Robachón? ¿Qué pasa aquí? Mira que la camiseta... ¡A mí no me importa camiseta! Mira, es que de color vermello, que tengo un coso bonitinho así, celta. A mí no me gusta ni el vermello, y el celta para bregar. Bueno... Ven aquí a prueba. ¡Que no quiero! ¿Cómo que no quieres? ¡Que no! Pues se iba a regalarlo, te regalo. ¿Qué me vas a regalar? Sí, claro. Ay, pues entonces... Mira que bonita, gústame moito. A ver, ponte, a ver que tal te queda. Uy, mira, que pintada, o seu tamaño, vale? Sí, bonita. Vale, vamos a guardarla para pagar luego. Al llegar a casa, pues, vale, ¿de acuerdo? Vale, de acuerdo. Vale, pásame aquí arriba. Vale, ya está. Vale. Ya llevamos la camiseta, llevamos a ponerla aquí. Así, ¿vale? Bueno. Otra vez.
Mira, mira. Fixe, xa teño de todo. Vais a poñer contentísima Maruchi e Papuchi. Que es parvo o que? Te pregunto por la lamberetada, ¿dónde está? No, lamberetada non compré. ¿Cómo que non compraste lamberetada? Pois non, porque non teñes a donde poñela. Ai, que es parvo o que? Mira, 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 ven conmigo, ven conmigo, ven conmigo, ven, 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 ven. Aquí non me pago, pasa para la casa, ya, déjame, que non me quiero, ay. Asúdame aquí, outra vez. Veña, dale. Ay, vamos a la vamos. Ponme encima de esa mesa, mira, aquí, ay. A ver, esto me vais. Mira, abra a caixa. No verás que é fenomenal, es que non teñes onde levar as lamberetadas. Pois mira, mira que caixa máis grande, fenomenal, Vedes, vale, mira, ven conmigo, ven, mira, xa vou. Mira. Veche, patacas fritas, riquísimas, mas como eu, non, que xa deixo a ti, vale, aí dentro, así. E agora, mira. Pelotazos. Que rico. Aí como vas a poñer, Lambo. Oi, mira, ven aquí, mira. Aquí. Mira. Tamén, ai. Gusanitos. Riquísimos, Vale, que ven para dentro. Así. Mira, unha piruleta. Ai, que bonita. O que eres? Pois é como eu. Non me non que para ti. Vale, para dentro, así. E agora mira esta. Mira, con sabor. Ai, con sabor a morón. Ai, mira, con sabor a menta. Con sabor a laranxa. Ai, que rica. Vale, para ti. Cantas lampeiradas, xa está. Vale, pecha a caixa e disfruta con tua noiva, Maruchi e Papuchi. Vale. Adiós, fantasma. Que te cales, Adiós. Adiós. Hasta luego, maite, Hasta luego, que te vayas. Hasta luego, que te vayas, hombre. No deixa de estar. Bueno, pues xa que me deu as caixas de lambretadas, vamos a levar para o carro. Mira que pesan, Vamos a levar así. Oi, Rabachón. Mira, e si comemos un carameliño, que tal? No, que se trae a caries. Pero un caramelo deses que teñen cacahuete por dentro e por fora de chocolate, que? No, eso se sabe. Que vamos a coñer. Non vai pasar nada por comer un só, Se fora máis xa, pero con un só non pasa. ¿Pero qué pasa? Que me dieron un cambiazo, mira. Pinche. Aquí hai unhas xerdas, uns tomates, un polvo, unha leituga. Que antes había outros paus. Mira, mira con polvo, se parece que está vivo e todo, mira, esta noche.
chipapuchi e custa moitas colas. Vale. Vamos a poñer isto aquí abaixo, así. Opa. Vale. Xa está. ¡Eche! ¡No te falta nada! Pois eu creo que non, ¡Papá! Ah, como? ¡Os cartos! Ai, os cartos os teño ali. Mira, agárdame aquí, E mira, é que non se me escape nin o polvo, nin as patacas, nin nada, que se está un pouco rebrigueiras. Mira, pónteme aquí. Vale, de acordo? ¡De acuerdo! Pero vigílamos, ¡De acuerdo! Vale, sí. Vou poñer aquí un monedero que teño. A ver, o monedero este que teño aquí. É pequenichiño, pero era un que tiñan así no supermercado tamén. Vistes que monedero máis bonito? É un monedero fenomenal de todo, mirad. Está cheo de cartos, ademais, vedes? Ves, cartos. Ui! Non hai cartos. Non hai cartos, porque onde están os cartos logo? Onde están os cartos? Mira, mira, mira. Aquí hai. Hostia, mira, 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 mira. Hai aquí. Ai, mira, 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 mira. Señoras e señores clientes, O Mega Hiper Supermercado o Rato Colorado vai pechar as súas portas en breves momentos. pregámoslles vayan rematando as súas compras. E deseando que todo fora do seu agrado, De calor. ¡Ding dong! E así foi como Xan Perillán fixo unha compra responsable, Mercando só o necesario. produtos da tempada, E algúns da súa comarca. peixe, Froita cereais, e algunha pataca. reduciu, Reciclou reutilizou e reflexionou. e así aprendeu a mercar dun xeito máis sostible e ecolóxico. É lóxico. E tamén deprendeu a ler as etiquetas E non deixarse enganar polos laretas. e
E colorín colorado, este conto ten rematado. ¡Bravo!